A seguinte moción a presenta o Grupo Agrupación de Electores relacionado coa xestión tributaria. Ten a palabra o señor Figueroa. Ben, o pasado 22 de marzo deste ano rematou o actual contrato de colaboración na xestión tributaria censal, inspectora, catastral e recadadora do Concello de Redondela. Contrato que databa de marzo de 2011, cunha duración de 4 anos máis unha prórroga de 2. No mes de decembro de 2016 iniciouse o expediente para un novo contrato baseándose nun informe do Servicio de Tesorería no que se sinala que o Concello de Redondela carece dos medios persoais e materiais que lle permitan o desenvolvemento deste servicio. Para non ter que debater en pleno esta contratación, o equipo de goberno reduciu a duración do contrato a 2 anos prorrogables a 2 máis, un máis un, e desta forma evitan o debate plenario, xa que a competencia de contratación pasa do pleno do Concello ao alcalde. En este caso, o ter delegada a competencia pasará á Xunta de Goberno. Dende a ER, abogamos pola remunicipalización dos servicios públicos esenciais do Concello, a auga, o lixo, e mirábamos cara ao servicio de recadación como o inicio da posibilidade de que os servicios que presta o Concello os xestione directamente o Concello. Ante a imposibilidade de que este contrato pase polo pleno e todos os grupos demos a nosa opinión sobre o mesmo, a Agrupación de Electores de Redondela trae esta moción para ter o debate que nos usurpou o goberno local. E propoñemos ao pleno do Concello de Redondela o seguinte acordo: a remunicipalización do servicio da xestión tributaria censal, inspectora, catastral e recadadora do Concello de Redondela. Decir que o contrato xa se licitou, pero, bueno, seguimos adiante con esta moción. Un último apuntamento, decir tamén que na Comisión de Facenda do 23 de xaneiro, na que estivemos tratando os temas para o pleno dese mes, nesa comisión se trataron os temas das subvencións nominativas que iban para ese pleno. Nesa comisión eu solicitei que se abrise o expediente relacionado con este servicio de recadación, xa que tiñamos un rexistro nese sentido. Nesa comisión tamén así o solicitaron tanto o voceiro do PSOE como o voceiro do BNG. Creo que a eles finalmente nunca se abriu ese expediente, pero tamén comentaba nesa comisión o alcalde de que, a pesar de que non era competencia do pleno, porque con esa duración era competencia do alcalde e tiña delegada a competencia, que se informaría en Comisión de Facenda. Ben, nunca se chegou a facer. Ben, nos ao igual que a... Nos... Ben, nos, ao igual que apostamos pola remunicipalización do servizo de abastecemento da auga e da piscina de Chapela, tamén estamos a favor de remunicipalizar os servicios esenciais do Concello, polo que imos a votar a favor da remunicipalización deste servizo. Trae unha nova moción á agrupación de electores que ten a ver coa remunicipalización de determinados servicios que dependen do Concello de Redondela, que están en mans de empresas privadas. E, bueno, nos compartimos moitas das cuestións que aquí se recollen, o que sí que, bueno, a diferencia un pouco que se recolle no expositivo, e que xa o BNG, cando foi a tramitación de determinados servicios, como do servicio de axuda no fogar e a limpeza de edificios públicos, considerábamos que eran tamén bons instrumentos ou bons exemplos para poder remunicipalizar estos servicios, non? Porque nos parece que, bueno, que hai servicios privatizados que uns son máis factibles que outros para poder ser xestionados directamente dende o Concello, non? E nos falamos naquel momento que esos dos servicios pois nos parecían acaídos, non? Este o servicio de recadación tamén nos parece que pode ser xestionado directamente dende o Concello, que lle está supoñendo ao Concello unha inversión de 350.000 euros aproximadamente, e que, bueno, pois en principio non debería dar maiores problemas, non?
O que pasa que sí, que aquí hai unha estrategia do equipo de goberno do Partido Popular que, baixo ese paraugas que eles tanto lles gusta fachendear de que son un concello transparente, o goberno un concello transparente, porque agora estamos todos conectados en rede, pois xa todos dispoñemos de información e xa todos participamos das decisións, etc. etc. E nunha cuestión deste calado, pois o goberno do Partido Popular asume única e exclusivamente esta potestade que lle outorga a lei, tamén hai que decirlo, lle outorga a lei, pero que o tema da transparencia pois tamén cae polo seu propio peso, non? E que en contra do que se poida plantexar neste pleno, a legislación impulsada polo Partido Popular en Madrid o que aboca é a privatizar aínda máis servicios. É dicir, como as administracións públicas, nomeadamente os concellos, que tanto a Xunta como as diputacións se poden contratar, pero os concellos, que somos, como decíamos noutra moción, os que estamos dando uns servicios básicos de primeira necesidade aos veciños, non podemos contratar, hai numerosos informes da secretaria que non se pode contratar, pero, entonces, abocados a darlo a empresas privadas, non? Nos, en principio, compartimos moito do que se expón aquí, o que sí queríamos engadir unha cuestión, que é na remunicipalización queríamos engadir a frase de mantendo os actuais postos de traballo. Para nós é moi importante que se recolla que estes traballadores, como xa sucedeu tamén co tema da piscina, que son traballadores que poderían pasar a depender dunha maneira ou doutra do Concello, non? Entonces, bueno, pois sí que compartimos moito do que se expón aquí a agrupación de electores. Bueno, boas noites, moitas gracias, alcalde. Bueno, certo é que a moción non deixa ver máis que o Partido Popular vese contra as cordas cando se dá conta de que goberna en minoría. Non parece que lle costou varios contratos, varios aplazamentos de algúns temas neste pleno, pois como foron algúns dos contratos que se sacaron a concurso aquí, e agora xa directamente xa non lle valeron esas artimañas de, bueno, pois non se aprobaron os orzamentos e aprobounos en Xunta de Goberno, e agora directamente xa evita o debate no pleno, non? Home, eu sabía que o Partido Popular utilizaba certas artimañas, bueno, por exemplo, saía fai uns anos na prensa a famosa contabilidade B, e agora, pois isto vai nos recordar o mesmo, non? É dicir, a ocultación da transparencia que de vez en cando o Partido Popular presume, pero que ven a recordar ese dito que dime de que presumes e direiche do que careces. Eu creo que neste caso se asusta perfectamente tanto o Partido Popular como o Partido Popular de Redondela. Dende logo que parece que tampouco queren facer caso do que este pleno llevan a repetir dende que se sacou neste mandato, por exemplo, o tema da telefonía, que foi o primeiro contrato que se trouxo aquí a pleno, non? Por aquel entonces, xa o Partido Socialista decía que, bueno, naquel caso non se podía remunicipalizar aquel servicio, e co cal, pois, nos sempre abogábamos por un novo concurso, uns novos beneficios e demais. Esta tónica foi aumentando entre os grupos da oposición e sempre houbo ese gran debate, non? Pois, agora o Bloque Nacionalista mencionaba o tema da piscina, mencionaba o tema da limpeza, e como haberá máis contratos ao longo deste mandato. Pero, dende logo, o Partido Popular non quere. Non quere porque eu creo que non lle interesa, non lle interesa, como se pode ver tamén no caso de Aqualia, outro tema que se aprobou neste pleno, no que se quedou fai 6 meses de que se faría un informe e se informaría na Comisión de Servicios Privatizados, e todavía a día de hoxe está sen facerse esa comisión de servicios privatizados. Se a memoria non me falla, creo que está ou se ia a convocar ou se está convocando para o mes que ven, pero a día de hoxe, día 30 de marzo, a información sobre Aqualia segue sen dársenos aos grupos da oposición. Sobre todo porque o tema de Aqualia é un tema bastante parecido a este, non? Porque se plantexou a posibilidade de facer a remunicipalización. No seu momento, o Partido Socialista pedía que, evidentemente, era un beneficio remunicipalizalo, pero nos queríamos os datos de antemán. Naquel intre, a señora Moedo nos decía que por que casi 2 anos antes de que finalizase o contrato pedíamos esa información. Bueno, o certo é que co ritmo que leva o Partido Popular,
os 2 anos non nos van chegar. É dicir, fai 6 meses, a día de hoxe non temos información, e o cal vai seguir máis adiante, non? Pero, dende logo, o Partido Socialista segue a apostar pois pola xestión pública de todos os sistemas, non? Home, a señora Moedo na última moción dicía que o Álvaro Cunqueiro, home, decir que o Álvaro Cunqueiro pois é, non sei, o estandarte da sanidade pública en Galicia é algo bastante sangrante e de feito en contraposición podía dicir que o Grupo Socialista na Diputación de Valencia co Hospital de Alcira empezou 18 meses antes de que finalizase o contrato a facer unha xestión pública para que a partir da finalización do contrato no ano que ven, no ano 2018, se poida executar. Claro, pero para iso hai que facelo con tempo que o Partido Popular non quiso porque, se ben é certo que na Comisión de Facenda quedouse de se nos informar alá por xaneiro, estamos en marzo, non se nos informou de nada, o luns volvía a sair ese mesmo tema na Xunta de Facenda. A señora Moedo descoñecía aquel momento. Eu creo que recordar, despois botando memoria, creo recordar que naquel intre a señora Moedo non estaba na Xunta de Facenda e por iso non o recordaba. Pero sí é certo que o señor alcalde si nos quedouse de informar, si se nos abriu o expediente, pero foi o único que se nos fixo. Abrir un expediente no que hai diversos datos, pero que, dende logo, non nos valen de nada, se nos aquí no pleno non podemos decidir. Vostedes son 9, grazas a que unha parte da poboación de Redondela lles votou, pero dende logo a maioría da poboación de Redondela non lles votou a vostedes, senón terían vostedes 11 ou máis concelleiros. A realidade é que este pleno está dividido en 5 formacións distintas. Esas 5 formacións distintas, 4 estamos a coincidir que prácticamente en moitos dos contratos. O único que vai en desconcordancia é o Partido Popular. Entonces, como vai en desconcordancia e está en minoría, non trae a pleno para que podamos debatir e podamos representar a todos e cada un dos nosos votantes. Non lles interesa. E non lles interesa, sobre todo, porque ao Partido Popular o que lle interesa é a privatización. E remato, porque, de logo, ainda que nós estamos en prol da remunicipalización de servizos e a xestión pública, igual que fixemos coa xestión da Aqualia, nós pediríamos que antes de facer a remunicipalización o acordo que se tomase fose que se fixese un estudo para poder analizar e constatar que se pode facer a remunicipalización do servizo de xestión tributaria. Gracias, alcalde. Bueno, miren, a moción que trae a fala de remunicipalizar un servicio que sea municipal. Punto número 1. A vostede abriu o expediente dende o servicio de intervención, pero como se non o abriran. Porque ten vostede un informe da tesoreira que a mí se pediu e foi solicitado pola alcaldía do 24 de novembro sobre as posibilidades de xestión do servicio de recaudación do Concello de Redondela. Un informe, por certo, bastante extenso, con bastante información, onde, entre algunhas das cousas que se di, por tanto, respecto a como se pode levar a cabo o sistema de recaudación do Concello de Redondela, por tanto, existen dúas posibilidades legais, para a xestión da recaudación polo Concello de Redondela. Por unha parte, a asunción do servicio polo Concello, e, por outra parte, delegación do servicio na Diputación Provincial de Pontevedra. Ben, despois, nese mesmo informe, a tesoureira fala claramente de que o Concello optou pola primeira parte, que é a asunción do servicio polo Concello. E o que di é facer un contrato de servicios de colaboración na xestión do servicio. E por que di iso? Porque é necesario. E por que é necesario? Porque non hai o persoal, non só o persoal, sino os medios necesarios para poder leválo a cabo. Iso é o que di, e iso sabe a o deberían de saber vostedes, o debería de saber a señora Quintás, e o debería de saber o señor González. O que di ese informe, que tamén o di o informe do interventor, é que este é a mellor das opcións, a que temos agora. Porque, miren, estamos a falar non soamente de
agora pagamos en torno a 300 e pico mil euros. Estamos a falar que só por en marcha ese servicio de maneira municipal vai superar con creces o medio millón de euros, porque está sin calcular o custe do persoal que é necesario ter. Só falando de persoal, só falando de equipos informáticos, de programas informáticos e de todo o que necesitaríamos para que fose totalmente levado por persoal no Concello de Redondela. O servicio é municipal. O servicio agora mesmo se está dando dunha maneira axeitada, creemos. E ademais, é máis, voulle decir outra cousa que creo que é importante que se saiba ao respecto de todo isto. A outra opción da que se falaba, que a de que este servicio fose delegado a Deputación de Pontevedra, custaría o Concello 127.000 euros máis do que lle custa agora mesmo o servicio de recaudación. Entón, como comprenderán, o que sí que fai este goberno é examinar. E o que sí que fai este goberno é mirar porque non se malgasten os cartos públicos. E o que mira este goberno, o señor Figueroa, yo digo, e vostede o sabe, porque ademais estivo cos técnicos, e así yo dixeron, que agora mesmo, neste momento, é un servicio que se está dando de maneira axeitada, que ademais ten un control total da tesoureira, que é o importante, o que ela di nese informe, e ademais o que se fai é un contrato legal. Un contrato legal. Non, porque vostedes creen que porque non se trae ao pleno que se estamos tratando de ocultar. E non tratamos de ocultar absolutamente nada. Pero a realidade é que é legal. Entón, estar a favor de remunicipalizar algo que xa é municipal, pois comprenderán vostedes que é difícil de entender. Difícil de entender. Igual que é difícil de entender que, de verdad, que o PSOE, que o Partido Socialista, que tiña en Redondela unha empresa que se chamaba Gesticobro e que realmente era dubidosa a legalidade do servicio como estaba prestando, que veña aquí agora a decir que quere remunicipalizar servicios que toda a vida tiveron privatizados. Que quen privatizou absolutamente todo en Redondela, que foi o PSOE, moitos anos en connivencia co Bloque Nacionalista Galego, veña agora a decirnos que estamos noutra época. Pero que época? Se os impostos se cobran exactamente igual, qual é o problema? Qual é o problema? É que o que non son capaz de entender é porque queren vostedes que este Concello asuma un gasto maior. Non son capaz de entendelo. E non son capaz de entender porque o señor González di non, pero que os traballadores formen parte do persoal do Concello, sin probas. Como se vai a facer iso? Estamos no mesmo, hai que crear plazas, non se poden crear plazas. É que piden cousas que non son realizables. Entón, está moi ben marcar a cruz de teño un obxectivo cumprido, que é pedir a remunicipalización de recaudación, pero a realidade é que así non se pode facer. Nada máis de momento. A nos de entrada nos tivera gustado poder ter este debate con anterioridade, ou con posibilidade de que servise para decidir se ia remunicipalizar ou non o servicio. Tamén nos gustaría que non tivesen vostedes que esconderse tras o informe dos servicios técnicos. Un informe que a nos entender é totalmente injusto, porque focaliza todos os gastos na remunicipalización, pero en ningún momento se valora se vería algún tipo de beneficio ou non a conta dos servicios que logo daría ao Concello, non? A conta de si contratar ou non contratar ou de como facer a remunicipalización. Vostede fala agora de que se está o servicio se dá de maneira axeitada, que esta é a mellor opción e de que o servicio é municipal. Nós non creemos que un servicio que este controlado pola tesoureira se pode definir como un servicio municipal, porque a Qualia tamén é un servicio municipal, pero que dá unha empresa externa. Nos entendemos que o servicio de recaudación o fai a empresa contratada para tal xestión. Din os artículos 85 e 86 da Lei de Bases de Réxime Local
que para a xestión directa é preciso unha memoria xustificativa da forma máis eficiente e sostible de prestar un servicio. Tamén di que para o exercicio de actividades económicas é preciso un expediente acreditativo da conveniencia e oportunidade da medida. Sin eses expedientes ou memorias é complicado que saibamos se a remunicipalización é viable ou non. Aquí só hai un informe extenso, pero que, ao noso entender, non valora todas as opcións, non? O expediente, quería decir, nomeando estes artigos, que este expediente ou memoria podería levarnos a concluir que a recadación non é un servicio viable, remunicipalizando, quero decir, non? Para iso teríamos que designar unha comisión técnico-política que elaborara esa memoria, a memoria que reclamaba con anterioridade Mauro, e fai 3 meses, creo que era o señor Reguera quen defendía a moción de Aqualia, reclamaba o mesmo. Para iso tendría que haber unha comisión técnico-política que elaborase esa memoria e a continuación sería o pleno de quen decidise, en base a esa memoria, se o proxecto se aprobaría ou non. A intención da ERN non é remunicipalizar por capricho. Entendemos que a remunicipalización é unha obrigación cando a xestión indirecta non é eficiente. Pero entendemos que un servicio poida ser externalizado se a xestión directa é ineficiente. Iso sí, hai que distinguir esa ineficiencia de cando unha xestión se fai ineficiente, por falta de personal, por falta de inversión, ou porque as leis, como antes dicía o señor González, así o determinan. Falaba vostede de que isto é unha xestión directa. Para nós, repito yo, isto é unha privatización. Determina o informe dos servicios técnicos que han de estar vixiantes para que o servicio como di, colaborador non invada o exercicio de autoridade propio do funcionariado, non? Ben, hai numerosas sentencias que invalidan os contratos, este tipo de contratos, porque estas empresas invaden o exercicio de autoridade, non? Di o informe do servicio técnico que o Concello non conta con medios para a elaboración de padróns, recibos ou tratamento da información remitida polos distintos organismos de que depende o Concello para o cobro dos seus tributos, como son, entre outros, a Dirección Xeral de Tráfico, a Axencia Tributaria ou a Dirección Xeral do Catastro. Ben, é difícil de entender que unha empresa, neste caso a da recadación de Redondela, non invada o exercicio de autoridade cando ela é quen ten toda a información. Ten toda a información, por lo tanto é complicado que non invada ese exercicio de autoridade. En canto a mención tamén que facía dos custos de que este servicio se remunicipalice, como decía antes, todos os custes que se valoran van a cargo da remunicipalización. Se fala de 7 traballadores, máis 2 informáticos, máis persoal para a xestión tributaria, pero non se determina a cantidade, serían 2, 3 ou 5 os que se precisarían. Se di tamén que se precisaría un novo software, unhas cuestións informáticas, ordenadores e tal. Falaba vostede de máis de 500.000 euros. Eu valoraría probablemente en preto de 1 millón de euros. Preto de 1 millón de euros. Pero o que sería injusto é que todo iso fose a costa da remunicipalización. Dio o informe, di que para a xestión directa dos servicios se precisaría cando menos 20 licencias de usuario. Agora o mesmo Concello usa un programa informático obsoleto, non é obsoleto, pero prácticamente, que ten máis de 14 anos. Está a piques de desaparecer, o que faría necesario que se dote dun novo software que xa mercaríamos coa remunicipalización. Por outra banda, se fala de que serían precisos 11 traballadores, 11 ou 12, só un segundo máis se remato, 11 ou 12 traballadores, pero se precisan 20 licencias. Por lo tanto, esas licencias a coste do software que vamos a mercar non sería xusto que fosen ou foran a conta da remunicipalización. Habería que redistribuir ese custe do que falábamos. Continúo no segundo turno. Opinión técnica queda clara no expediente. Di que é un servicio de colaboración, pero a opinión de agrupación de lectores é que é un servicio privado. Non hai nada que explicar, está no informe.
sei. Home, claro. Como no? Eu creo que máis ou menos todo o mundo ten claro que a recadación tal como está plantexada agora é un servicio de xestión directa diferente ao que pode darse, por exemplo, no caso da distribución de auga, do saneamento ou da piscina de Rondela, por dicir uns casos. Pouco máis hai que dicir. O que queda claro que esta é un servicio distinto ao resto. O sea, este é un servicio que está sendo xestionado como municipal. Como municipal. Señor Varela, lle dou outra vez a palabra? Non. Se non escoitamos, podemos crear, bueno, pois todo o barullo que sexa en torno a este tema. Isto non estades falando no acordo de remunicipalización e non existe ese termo neste contrato. Por qué? Porque está sendo tratado como municipal. Señor González. Ben, como sempre soe utilizar a voceira do Partido Popular, pois disparar, salpicar para todos lados, a ver a donde chega, non? Entonces, trata de confundir os veciños de Redondela de cal é a responsabilidade de cada quen. O que está máis claro a medida que pasa o tempo é que o Partido Popular viu a este concello a privatizar máis servicios. E non sei que gracia lle pode facer aquí o compañeiro Arturo, porque é unha realidade obxectiva. É unha realidade obxectiva. Señor González, por favor. É que o único que se ríe eres ti. Vamos a ver, señor González, vamos a ver. Bueno, A ver, mira, digo porque, por exemplo, o servicio de xardiñería, que hai xardiñeiros en Redondela, estamos pagando miles de euros sempre a empresas que están facendo un servicio que poderían facer os traballadores municipais. Todo porque o Partido Popular está gobernando en Redondela. Esa é a decisión. seguro. Logo, o tema do encarecemento deste servicio no caso de que fora outra vez asumido polo Concello. Normalmente, por desgracia, os custes sempre van a conta do salario dos traballadores. Si estos chegan a ser traballadores municipais, van a cobrar salarios dignos, en general, e en particular tamén neste caso. E o tema de que é un contrato legal, home, só faltaría. O que pasa é que xa o Partido Popular nos está metendo no allo, xa está contratando xente, irregularmente, xente vinculada ao Partido Popular. E aquí xa saliu o tema de a contratación irregular dunha persona que está en Meirande, vinculada ao Partido González, Popular. Por favor, céntrese e non diga mentiras. Non diga mentiras. Este Concello non contrata irregularmente a ninguén. Señor, no, céntrese. Vamos a ver, aquí no a única persona que pode estar mentindo é vostede. Eu estou facendo alusión ás realidades que están sucedendo en Redondela. Se a vostede non lle gusta escoitalas, pois é o seu problema. Entonces eu estou argumentando e estou denunciando unha determinada situación que vostede é consentidor. É consentidor. É a segunda vez que o trata de deixe de mentir. E bueno, xa sabemos como entrou aquí e como está actuando vostede. Pouco a pouco van aletargando o tema. Non é nin a primeira nin a segunda. Eu non sei que ten que decir este home que toma a palabra, si quere. Señor González, non me deixa falar. Prosiga. E despois, é increíble. O que é increíble Pero se me dice que minte, entonces eu teño que responder. É increíble o da bancada aí. Aquí, as alusións, cando hai unha alusión ao Partido Popular, hai unha alusión mínima
a diputada, como ben dixo antes María Carmen Amoedo, aquí se rasgan las vestiduras. Xa está ben, xa está ben, xa está ben. Señor González, ten a palabra. Cando o Partido Popular non lle incomodan as cousas, pois trata de reventar o pleno tamén desde o goberno. Mentiras. Ben, entón, o tema da xestión, se é municipal ou remunicipal e tal, unha das responsabilidades de ter un servicio privatizado é que o equipo de goberno controle. Este equipo de goberno non controla absolutamente nada. Ningún servicio o controla. Ningún, non asume esa responsabilidade. O alcalde deste concello que asumiu a área de Economía e Facenda, non? Bueno, pois sobre esta empresa non creo que faga moito control porque estamos asistindo a un caso gravísimo que é coa revisión catastral que se vai encher os petos o Concello. Moitos veciños están recibindo cartas que teñen que respostar en 15 días. Pois esta empresa que está saturada e que non digo que cumplan o seu traballo, está dando citas a 15 días vistas, é dicir, cando xa pode estar rematando os plazos. Se isto fora de verdad controlado polo Concello, como é a súa responsabilidade, esta situación non se podería estar dando. Entón, eso de que si é municipal hai que demostralo cos feitos. E o alcalde de Redondela está renunciando, está facendo omisión das súas competencias, que é controlar este servicio. E non descargar outra vez sobre os traballadores municipais, sobre os técnicos, toda a responsabilidade. É político, foi eleito polos veciños e ten que asumir a súa... Cortoume durante 1 minuto e medio. Leva usted 3 minutos e 50. Entón, para nós é moi importante non só o título de remunicipalización, sino é a cuestión de como se gestiona e como se controla as empresas que están facendo un servicio para e por os veciños e veciñas de Redondela. E como decía ao principio, o Partido Popular veu a Redondela a privatizar máis servicios, cada vez máis pola porta de atrás. Moitísimas gracias. Espero que o meu turno sexa un pouco máis tranquilo, polo menos, porque o pleno así o estaba sendo ata que agora mesmo o alcalde acaba de perder os papeles na intervención do Bloque Nacionalista. Estamos che vos. Home, eu creo... Acusacións graves como esa, para eso non é perder os papeles. Home, eu creo que utilizar o término mentira neste pleno utilizar o término mentira neste pleno é demasiado forte como para non facer referencia a él. Inicie. Estou iniciando, estou facendo relación ao que acaba de pasar aquí. Ten relación co pleno. É dicir, pero bueno, da igual. Continuo co meu turno. Vale, a señora Moedo decía que unha das frases que dixo ao final, al matar a súa intervención era que non entende como quere que o Partido Socialista quere que o Concello asuma máis gasto do que ten que asumir. Home, dende logo vai en contra do que estaba a defender a súa compañeira Teresa París na moción anterior do CIM. É dicir, competencias impropias as podemos asumir, non pasa nada, pero se falamos de remunicipalizar un servicio, non podemos. Moi ben, dende logo sería máis xestión municipal, dende logo se ocupamos ese gasto e non ocupamos o gasto do CIM, por exemplo. Vostede decía que é certo que o señor alcalde pode executar de forma legal, cun contrato legal, utilizando unha resolución da alcaldía e delegando na Xunta de Goberno a resolución deste contrato. Ninguén o pon en dúbida, pero dende logo vostede cree que iso vai acorde aos índices de transparencia? Eu, dende logo, diría que non. Diría que non, porque se fose transparente, como a agua cristalina, como a que podemos ter embotellada en calquera das nosas botellas, o que faría o señor alcalde sería traer este debate ao pleno se non fose de iniciativa propia e non por iniciativa dun dos grupos da oposición. Pero non o quixo facer. Vostede falaba de que o custo en actualidade do Concello era de 300.000 euros. Bueno, o custo do contrato, que eu teño ese informe do que vostede estaba a falar, tamén teño resolucións da alcaldía, o custo vai a superar máis de 1,5 millón de euros para este Concello. Máis de 1,5 millón de euros. Digo a cuantía exacta, 1.674.048,28 euros máis IBE. Ben nos informes que vostede estaba facendo relación con anterioridade. Tamén o informe do que estaba vostede a facer en relación, que é o informe da señora da tesoureira deste Concello, di que na actualidade, esa é a diferencia, na actualidade o Concello non pode asumir esa xestión. Di na actualidade. Por sorte ou por desgracia, a realidade é que asumir este contrato só podería ser como mínimo en 2 anos a partir de agora, xa que o contrato está licitado. Co cal,
non fai máis que recalcar a posibilidade, a necesidade de facer ese estudo que nos reclamamos e que nos pretendíamos que se emendase o punto para que fose así, unha realización de estudo para poder evaluar daqui a 2 anos, porque son o tempo que temos agora mesmo ante a necesidade imperiosa por culpa da xestión do Goberno Popular, de que non podemos facer xestión agora, para poder evaluar daqui a 2 anos e ter tempo suficiente para analizar os datos para facer esa remunicipalización. Tamén vostede fala de que a xestión coa Diputación, que era outra das posibilidades, vai aumentar en 127.000 euros. Home, dende logo, o informe da Tesoreira non fala desa posibilidade, non a ten evaluada, si é certo que fala de outros termos, a informática, o persoal, pero non nos fala dunha comparación. Non podemos chegar aquí cos datos sesgados. É algo que xa lle teño recriminado noutras ocasións. No pleno anterior, no anterior, remato con isto. Se vostede ten información e non nos la quere dar, é problema seu. Pero despois non presuma de que o Partido Popular quere a cooperación dos demais grupos. Porque non é certo e non nos deixan traballar para poder achegarnos coa toda a documentación necesaria para evaluar un punto. Moitas gracias. Miren, gracias, alcalde. Sabe cal é o problema? Que se poñen tremendamente nerviosos porque saben que unha vez máis demóstrase que cando vostedes gobernan fan unha cousa e cando están na oposición fan vostedes completamente o contrario. E iso os veciños é o que ven no día a día. Ven que cando vostedes son oposición todo lles vale. Para bailar beiras todo lles vale. E a realidade é que cando vostedes están no goberno son os que máis privatizan, son os que máis facturas deixan sen pagar e son os que deixan a este concello en bancarrota. Eses son vostedes. Eses son vostedes. Perdona, esa é a realidade. Señora Moedo. Esa é a realidade. A realidade que este concello quedou. Señora Moedo, por favor, está parado o tempo. Está parado o tempo. Vamos a ver. É a realidade. Vamos a ver. Señora Reguera. A realidade. Señor Reguera. Ve como se rasgan as vestiduras ante una calquera Pero vamos a ver, que le... ¿Cómo? Nada que... Sí, falamos da moción. Nada que ver a acusación do señor do Bloque con esta observación. Que non é unha acusación, isto é unha observación. Mentiras, non falemos de mentiras. Non falemos de mentiras. Vamos a ver, como ben decíamos, o pleno estaba a punto de rematar e iba ben. Vamos a tratar de calmar os ánimos e vamos a rematar. Señora Moedo, siga expresándose no tempo que lle corresponde. Gracias. Bueno, decirlles unha vez máis que os cidadáns saben perfectamente como traballan vostedes. E vostede falaba de que nós temos 9 concelleiros e vostede teñen 6. Esa é a realidade. E o Bloque Nacionalista Galego, que tiña 3, nalgún momento incluso 4, ten 1. Esa é a realidade. Pero por qué? Porque son vostedes incapaces de facer unha oposición coherente. Coherente co que fixeron cando gobernaban. Esa é a súa realidade. E todo por bailar beiras. É a realidade. A súa realidade é un San Benito co que teñen que estar pleno tras pleno. Este é o seu San Benito. Nós estamos gobernando. A nosa forma de gobernar é esta. Creemos que para non perxudicar o Concello, este servicio ten que estar xestionado directamente polo Concello, pero con unha colaboración externa. Igual que temos o servicio de informática, igual que temos o servicio de inxeniería, igual que temos moitos servicios. Porque creemos que a mellor maneira de facelo, porque creemos que con isto lle aforramos cartos aos cidadáns, que se fai un bo servicio. E vamos a seguir facendo así, porque creemos que é así como se ten que facer. Esa diferencia entre vostedes e nós. A diferencia é que vostedes, insisto no mesmo, cando gobernan, porque miro que privatizaron vostedes. Mira que privatizaron vostedes. Por certo, fai o señor González referencia a servicios de sardiñería, como do Concello de Pontevedra,
que tamén está privatizado. Igual que tamén no Concello de Vigo está privatizado absolutamente todo, e xa empezaron a privatizar na Diputación. Por iso digo que non son vostedes coherentes. Din unha cousa aquí e cando goberna din a contraria. Esa é a realidade. Decirlle ao señor Figueroa que o servicio non se pode remunicipalizar porque xa é municipal. Co cal tomarán vostedes o acordo, pero o servicio xa é municipal. Esa é a realidade. R que R con que vostedes queren quedarse co texto, pero basicamente a ER porque quere marcar unha cruz en solicitamos a remunicipalización do outro servicio privatizado, e non é certo. Non é un servicio privatizado, e por moito que o digan, non o vai a ser. Esa é a realidade. Teñen que asumila. E o PSOE lle digo sinceramente que se fagan vostedes un replantaxamento interno porque non fan máis que ir á deriva constantemente. Esquécense de onde veñen, esquecen das súas políticas. Eso están facéndolle as beiras dunha maneira escandalosa e vergoñenta a ER. Esa é a súa realidade, pero nós imos seguir sendo coherentes coa nosa forma de gobernar. Nada máis, gracias. Moitísimas gracias. Señor Figueroa, ten a palabra. Escoita, non? Sí. Ben, pensei que iba a dedicarlle máis tempo a defender o informe, a falar da municipalización, pero é mellor enmerdar que debatir. Hostia, no. Nós non lle marcamos cruces a ninguén. Os 4 que estamos aquí, si as levamos encima pola súa culpa, de todos vos. Ben? Vostedes son os que marcan cruces sobre as persoas. Retomando o tema da municipalización, da remunicipalización, como mellor o recolla o dicionario. Repítolle porque non se debeu de percatar o que dixen antes. Non é intención da agrupación que se municipalicen os servicios por capricho. Ben? Volvendo ao tema do informe e como se distribuían os gastos. Falaba antes de que, se ben o informe falaba de 11 persoas aproximadamente necesarias para prestar ese servicio directamente só polo Concello, sin empresas colaboradoras, sin embargo precisaban 20 licencias. Ben, este software do que falamos, que é o que incrementa realmente a posibilidade de que este servicio sea municipal, di o informe técnico, que engloba a totalidade das áreas de xestión financiera, englobaría todo o conxunto dos procesos económicos, planificación, execución, control e verificación, fiscalización, toma de decisións e recaudación, etc., inherentes a calquera entidade pública. Este software que incrementa o valor desta posible remunicipalización non só se vai utilizar, non vai ser só utilizado polo servicio de recaudación, polo tanto non pode ser asignado só ese gasto a municipalización. En canto a posibilidade de que sean asumibles ou non os gastos, a facturación da empresa colaboradora no ano 2016 foi de 365.000 euros. Pasou de 252.000 no ano 2011 aproximadamente os 365.000 do ano 2016. Si nos vindeiros 2 anos seguimos con esta progresión, a ver si é ou non rentable a remunicipalización. Outro dato, este último ano a facturación da empresa superou o máximo que permitía o contrato. Igual non o saben, porque con tal de chegar aquí e soltar pola boca é suficiente. Entendo que lle dá absolutamente igual. Para finalizar, decir tamén sobre o tema dos gastos que se cuantifican no informe, que nos chamou a atención de que non se pedira ningún tipo de orzamento, só un orzamento. Fomos directamente o full equip dos softwares, o mellor de todos. Canto vale este para nós? Podemos sacar contratos para a roupa, para os coches da policía, pero o mellor. Sin embargo, e a pesar de que a Lei 40/2015 indica que se ha de acudir ao Directorio Xeral de Aplicacións dependente da Administración Xeral do Estado para ver se había algún tipo de software adecuado aos nosos intereses, non se fixo.
Leo o artículo por se algún día lle dá por remunicipalizar. Sí, ao final de todo xa remato. Sí, ao final. Las administraciones públicas con carácter previo a la adquisición, desarrollo o el mantenimiento a lo largo de todo el ciclo de la vida de una aplicación, tanto si se realiza con medios propios o por la contratación de los servicios correspondientes, deberán consultar en el Directorio General de Aplicaciones dependiente de la Administración General del Estado si existen soluciones disponibles para su reutilización que puedan satisfacer total o parcialmente las necesidades. Un momento, alcalde, un segundo. Alcalde, un segundo. Alcalde. Perdón. Vale, perdón. Non vou entrar en debates. Eu propoñía unha emenda que non seguise a agrupación de electores. No, é que non é así. Non é así. No, porque estou facendo o meu alegato. Che pode gustar moito eu tamén. Non che gustan. Non che gustan. E como non vos gustan, pois entón o debate é este. Sí, o acaba de decir. Dubidou do informe da técnica de informática, dubidou do informe do técnico de tesorería. Por favor, hombre, por favor. A suspender o pleno. A ver. Suspendo o pleno. A ver, señor Varela, ¿interesa que se suspenda el pleno? ¿Interesa que se suspenda el pleno? No, ¿verdad? Pues vamos a tratar de rematar o pleno. Perdón. Vamos a ver. Eu propoñía... Señor Álvarez, ten a palabra para unha proposta ao voceiro da ERC. Eu propoñía unha emenda ao acordo que a agrupación de electores ten no seu poder e non sei se a vai a aceptar ou non. É o único que vou decir, non vou entrar en debate. A ver, veña. Sí, xa, pero non pasa nada, a ver. Eu decía que, en lugar do acordo tal e como vai, que fose realización dun estudo previo para analizar a remunicipalización do estudo de xestión tributaria, censal, inspectora, catastral e recaudadora do Concello de Redondela. Vale, señor Figueroa. Antes, que non hai problema por recollelo, pero unha vez se abra o expediente para ver a posibilidade de que ese servicio sea municipal ou non, é obrigatorio este estudio que reclama o PSOE, pero non hai problema, que se inclúa na orden. Pero que son 2 puntos, entón? Sí. Como? No, pon... Sí, pon 2. Vamos a escribir a... Bueno. Vamos a ver. Seguides metendo remunicipalización. Si queremos ese estudio, non teño ningún problema con propoñelo, que xa está feito por él, xa está feito por tesorería, pero que non é isto, non é isto, o expliquei antes. Xa, pero aquí estás falando de que aceptas un único punto que este. Non? No. A un segundo, entón hai 2 puntos. 2 puntos, claro. Bueno, entonces xa... Ben, se acepta este como segundo punto, pasamos entón ao turno de votación. Pero vamos a ver, que contradictorio. Claro que é contradictorio. Por un lado, remunicipalización e por outro lado, facer un estudio. Bueno. Vamos a ver. No. A ver, a lei o que di é que é obligatorio que se abra o expediente. Non é obrigatorio neste caso, perdón que lle diga, porque se o servicio municipal non hai que facer ningún estudo. Ese estudio que vostede di Fai non gestión indirecta. Non é así como vostede interpreta. É precisamente para o contrario. Entraríamos en debate novamente. Que non é por nada, eu recollo o que aproben. Ben, pois... Ben, non hai problema, Non hai problema. Sí. No, o que reclamamos é a municipalización do servicio e que se faga ese estudio. Vale? Pero o servicio municipal... Pois que non o xestione unha empresa colaboradora e xestión directa. Bueno, escoita, vamos a ver. Señor Varela, por favor, señor Varela. Xa, pero non podemos. Pero eu non estou escoitando a ela, estou escoitando a ti. Bueno, pero
A ver, señor Figueroa, como queda a moción? O punto seu ou os dous puntos? Porque... No, pero está dudando. Comentario fora de lugar completamente. Sí, no, sí. Sí, xa nos amenazas. Sí. Para... Todos, estou sendo leal. Problema, si nós creemos que é un servicio que é externo. Vostede di que non, porque así o di a lei. De todos modos non se lle vai a facer caso. Por lo tanto, o punto. Ben, si quero matizar o voto porque votamos en contra porque non imos apoiar remunicipalizar un servicio que xa é municipal. Si o acordo fose facer un estudio de outras posibilidades de levar a xestión municipal dese servicio, sí. Ahora, remunicipalizar un servicio que xa é municipal, que a secretaria lles está dicindo que é municipal, eu dende